O Parlamento de Galicia aprobou por unanimidade unha proposta do PSDG para pedirlle á Xunta que repita a concesión do Salón Peña de Cambados a favor do Concello. A proposta que apoiaron PP e BNG solicita que a cesión do espazo se produza en termos equiparables á recentemente terminada concesión e polo máximo tempo posible. A nave de Peña ten que seguir sendo utilizada polo Concello de Cambados, co réxime administrativo que corresponde da concesión, pero que o que non pode facer Portos é o que viña intentando. Basicamente o relato da historia non por ser sorprendente deixa de ser simple. Porque indica o deputado socialista, Portos de Galicia tenta beneficiarse da actividade do espazo. O que nós trasladamos e o noso concepto é que Portos, que depende da Xunta e é unha administración pública, non está para forrarse a costa dos veciños e veciñas, neste caso de Cambados. Está para dar servicio. E un lugar que xa non ten un uso puramente portuario, que non ten un uso marítimo, non ten sentido que Portos se beneficie e o que pretende é facer negocio. O acordo acadado no Parlamento serve de apoio á postura do Concello que lle van trasladar á Xunta o martes que ven. A alcaldesa e varios concelleiros vanse reunir coa conselleira do Mar e coa presidenta de Portos para pedirlles que Peña poida acoller actividade de todo tipo, non só vinculado ao mar. Que se poidan facer esas actividades de dinamización social e cultural que se viñan facendo a todo agora, teñan ou non teñan relación co mar. Sabedes que se fai incluso aquí o túnel do Viño na Festa do Albariño, se fan actividades como pois o Entroido, se fai a Feria das Camelias, se fan moitísimas outras actividades que non terían encaixe legal no que pretendía Portos neste momento. Ademais, aproveitarán a xuntanza para pedirlle á Xunta que facilite a tramitación do procedemento para a reversión de terreos de portos que xa non teñen actividade portuaria, como é o caso do Paseo da Calzada ou das Palmeiras. Xa non teñen unha actividade, un uso portuario, senón que teñen un uso por parte da población xeral e que cada vez que temos que utilizalos temos que pagar unha tasa a Portos de Galicia, pero que, sen embargo, todas as tarefas de mantemento e conservación as estamos asumindo desde o Concello. Ese punto tamén está recollido no acordo acadado nas últimas horas no Parlamento galego.